Boas tardes a todos. Imos recomezar a sesión da tarde no punto en que deixamos esta mañá coa intervención de Rosario Mascato. Non fai falta dicir que ela é a alma de toda a actividade que temos no día de hoxe e tamén da exposición que inauguraremos ás 8 da tarde, porque todos os que estades aquí convocados tamén fostes convocados sabendo isto e porque tamén xa se repetiu varias veces no día de hoxe. Debo decir que, ainda que se chamo Rosario, Galicia non está chea de rosarios, isto é unha feliz casualidade. Aínda que somos compañeiras da mesma Facultade de Filoloxía, realmente ata esta experiencia non nos coñecíamos propiamente. Desde logo foi un placer, non tiven ocasión de decilo no momento da inauguración porque éramos demasiados a falar, entón eu cedín o meu turno para non alongar moito as intervencións da inauguración, pero para min foi máis que un placer, unha fortuna, o feito de que esta encomenda de acompañar esta actividade de Valle Inclán desde o mesmo momento do xeomolo en que ela nos lo presentou, pois, como digo, foi unha fortuna o feito de que esta actividade estivese a cargo de Rosario Mascato, porque realmente, só podo ter palabras de eloxio pola súa capacidade para xestionar todo isto, non era unha tarefa fácil, para facelo co rigor profesional e científico, que supoño que a coñecíades xa de antes, xa lle supoñíades. Para min, desde logo, foi unha experiencia que agradezo e, desde logo, ogallá todas as encomendas que se me fagan desta casa sexan tan fáciles levar a cabo como foi esta, realmente grazas a ela, en primeiro lugar, e tamén a todos os outros que acompañaron esta experiencia, desde o diseñador, o personal do Consello, etc. Que diga, aparte desa facilidade para traballar con ela, justamente por ese rigor e esa profesionalidade, eu creo que hai outro aspecto que a min aínda me conmove e entusiasma máis, que é o seu propio entusiasmo. O seu propio entusiasmo por aquilo no que traballa e o que se dedica, que sempre é moi confortante para todos os demais, non? É dicir, o entusiasmo que pon nos aqueles aspectos nos que traballa, sexa na prensa, sexa relacións Galicia, España, Portugal, sexa neste caso Valle, puiden comprobar que o sabe todo sobre Valle, que sabe o xeral e que sabe o particular, que sempre ten o dato na punta da lingua, non ten ni siquiera que rebuscalo na memoria, está aí disposto para sair, e terán vostedes ocasión de comprobalo na súa intervención de agora e tamén cando ás 8 da tarde vexan o esmero con que hasta o último detalle foi planexada esta exposición, ao que este encontro, este ciclo de conferencias serve de preliminar. Nada máis, grazas mil veces, tes a palabra. Bon, a verdade é que abruma tanto eloxio e, por tanto, quero comezar agradecendo moi sinceramente a generosidade de Rosario. Valle Inclán hoxe estaría encantado con dúas Rosarios aquí o pé do cañón. E en calquera caso, o entusiasmo e a profesionalidade creo que vai de seu cando se traballa nunha facultade como a nosa, na Facultade de Filoloxía e, en concreto, no grupo en que eu traballo, con maior razón, pola longa trayectoria e pola responsabilidade que supón estar aquí representando unha maneira de investigar e de presentar públicamente uns resultados desta pesquisa. Por tanto, moi agradecida novamente. Despois terei ocasión tamén na inauguración da exposición de darlles algunha outra información sobre a magnífica equipa do Consello da Cultura que encabeza Rosario Álvarez. En calquera caso, comezo por
adiantarlles que fronte ao que aconteceu esta mañá, que foi unha densa sesión de introducción a esa imaxe internacional de Valle Inclán, eu vou agora tirar un pouquiño para a casa e explicar, en certa maneira, ou cando menos ofrecer unhas cantas preguntas e interrogantes sobre o outro lado da moeda, sobre por que puido ter Valle Inclán esa, digamos, repercusión internacional e moi especialmente interésame que nos cuestionemos sobre as maneiras de mirar e as imaxes construídas ou por construir da figura de Ramón del Valle Inclán, especialmente desde a Galiza. Quero empezar por amosarlles unha gráfica. Esta gráfica, que parece un electrocardiograma, mas non é, ilustra a presenza mediática de Valle Inclán na prensa española, galega e latinoamericana desde 1900 e pouco até o seu falecemento en 1936. E o primeiro que quero que observen é que hai uns picos de actividade e de presenza mediática e eses picos están directamente relacionados cunha faceta de Valle Inclán da que Drew Dougherty se ten ocupado especialmente, que é o Valle Inclán itinerante. O Valle Inclán que viaxa. Así, como poden ver, en 1910 hai un grande incremento de publicacións na prensa sobre Valle Inclán. En 1912, casualmente coincide co seu traslado a Galiza e sube tamén ese interese mediático pola súa figura. En 1916, ese pico un chisquiño inferior con respecto ao que corresponde, digamos, a esa viaxe latinoamericana, esa segunda viaxe latinoamericana, pero neste caso refírese á viaxe que fai á fronte de guerra franco-alemana e, obviamente, o pico maior de interese desa presenza mediática de Valle Inclán correspóndese coa súa viaxe de 1921 a México en primeira instancia, Cuba e, posteriormente, Nova York. Obviamente, despois hai unha especie de descenso bastante significativo que se corresponde cos seus últimos anos de presenza estável, digamos, na Ría de Arousa, na Pobra do Caramiñal, e se reparan, en cuanto entramos xa na fase máis, digamos, dinámica desde o punto de vista político en España, de novo a figura de Valle Inclán obtén esa nova atención no período máis crítico da dictadura de Primo de Rivera e despois, posteriormente, coa instauración da Segunda República. Isto non é por acaso. Obviamente, isto indica, lóxicamente, o proceso dunha vida e o proceso dunha trayectoria profesional que está constantemente sendo transmitida polos medios de comunicación de altura, a prensa, os xornais e revistas. Isto significa, grosso modo, que Valle Inclán ten unha visibilidade que, se non fose probablemente a través da prensa, dificilmente podería conseguir a través simplemente das súas publicacións, de maneira que é un home activo, é un home que intervén constantemente con declaracións, con entrevistas, con conferencias, mesmo sendo debuxado, caricaturizado, con a edición de seus textos na prensa e, como poden observar, esa presenza mediática, lóxicamente, que para calquera de nós sería un peso significativo, estar todos os días enfrontándonos aos medios de comunicación, no seu caso é unha máis das súas facetas, esa visibilidade mediática. E resulta curioso comprobar
como eses picos de visibilidade mediática se corresponden cos picos de incidencia das súas traduccións na prensa e nas editoriais no estranxeiro. Lóxicamente, neste caso, cunha maior relevancia con respecto ao que víamos na primeira gráfica para as publicacións que se xeran a partir da súa intervención como intelectual aliadófilo e a súa visita a Franza. Lóxicamente, volvemos ter ese pico no ano 21, cunha certa sostenibilidade no tempo no interese pola súa figura, a efeitos de traducción, e, claro, lóxicamente, o seu falecemento é o que provoca, o que mencionaba Javier Serrano con anterioridade, é o que provoca esa última, digamos, subida, escala, respecto dos ecos da súa vida e da súa obra, insisto, até 1936, e neste caso, nas súas traduccións, nas traducións que se publican. Por que traio aquí todo isto? Pois porque, como teño insistido ao longo da mañá, non podemos entender a Valle Inclán sen a prensa da época, sen as súas declaracións. E tampouco podemos entender a Valle Inclán sen tres elementos, tres conceitos sobre os que eu quero reflexionar precisamente o fío desa traxectoria mediática e desa visibilidade mediática que víamos hai un momento. Son as ideas do celtismo, do atlantismo e do internacionalismo. Por tanto, con este marco de fondo e con esa idea xenérica dunha traxectoria de altos e baixos, confío en que poidan perceber mellor o fondo do meu, neste caso, da miña exposición. En 1921, durante a súa viaxe a Nova York, Valle Inclán é entrevistado para o xornal The New York Evening Post e, sendo interpelado polas súas orixes, responde con estas palabras, en inglés, curiosamente, nunca léramos a Valle Inclán en inglés. You must know that Spanish Galicia, where I was born, is pure Celtic, quiet as much as Ireland. Many of the place names are Irish. My own means simply of the Valley clan. There are the same superstitions, the same awe and reverence for natural forces. All through my childhood, the servants told me Celtic stories. The Galician character has all the Irish traits. The land abounds in Druid monuments. Sorprendentemente, esta é a única declaración que temos de Valle Inclán en que menciona expresamente Irlanda como un dos referentes de analoxía nas teses do celtismo relacionado con Galicia. E, ademais, hai un elemento máis curioso respecto a esta declaración, e é que é probablemente a última en que podemos observar o celtismo presentado como un elemento positivo por Ramón del Valle Inclán. Un elemento identificador da súa terra, orixe e literatura. Fronte a estas palabras, en 1925, pola contra, non ten reparo en declarar ao pueblo gallego a inutilidade da tese celtista para o desenvolvemento da Galiza. Saltei algo, non pasa nada. Di el pueblo gallego: Don Ramón rechaza el celtismo y todas sus pretensiones literarias, que pretenden desplazar nuestro espíritu situándolo en un ambiente exótico. Para el gran amigo de Casanova, la raza es la lengua. Somos romanos, más romanos que ninguno de los otros hombres de Iberia, no por más romanizados, sino por menos desromanizados, por no haber sentido la influencia de diversas inmigraciones como otros pueblos después de la romanización. E sobre esta idea da falta de interese do celtismo para a súa proposta estética identitaria, volve xa no ámbito privado
2 anos despois, en 1927, en carta ao empresario Plácido Castro, respondendo sobre as veleidades artísticas do seu fillo, o fillo de Plácido Castro, que, sendo Valle Inclán interrogado por elas, responde: «He leído los 2 recortes que usted me ha enviado. Acusan una pluma fácil, ágil y despierta, pero un funesto sentido provinciano. Es o debe ser ecuménica la hora que vivimos, y los momentos no son propicios para que un joven de provecho pierda su tiempo soplando la vieja chirimía del celtismo gallego. La Minerva gallega nunca ha dado más que curiales. Todos nuestros labriegos conocen la ley y la trampa. Esto, que aún hoy constituye la vida gallega, es puro romanismo». Como poden observar, entre 1921 e 1925 hai unha mudanza máis que evidente. Que acontece, por tanto, entre estas 2 datas para ese cambio tan radical de opinión? De reivindicarse celta e filiado coa tradición irlandesa a rexeitala por completo. O meu parecer, 2 son os feitos que redireccionan as declaracións de Valle Inclán a este respecto. Por unha parte, o falecemento de Manuel Murguía en 1921. Por outro, o desenvolvemento dos acontecementos políticos en España nos anos 20, particularmente durante a dictadura de Primo de Rivera, a que Valle Inclán sempre se manifestou como firme opositor. Mas, preguntémonos, esta viraxe é acaso un feito excepcional? E non me refiro a Valle Inclán, refírome ao contexto internacional, ao rexeitamento da tese celtista como elemento identitario para a construción dunha comunidade na Europa. Lonxe de ser así, lonxe de ser unha excepción, Valle Inclán non fai máis que se sumar á corrente imperante na Europa do seu tempo. O mesmo acontecera anos antes, de acordo con Mark Anliffe e Martha Hanna, coa mudanza de posicións dos pintores de vanguarda no marco do campo político francés tras a Primeira Guerra Mundial. E máis concretamente, os cubistas, que, impelidos pola forza das circunstancias, optan por reconducir os seus discursos tanto no artístico como no identitario, abrazando a defensa do clasicismo como un dos eixos diferenciais da Europa Latina fronte ao barbarismo xermánico, do que xa temos falado esta mañá, aliñándose así, e de maneira absolutamente e aparentemente contradictoria, no caso dos cubistas franceses, aliñándose así, digo, cos postulados da monárquica Action Française. No caso de Valle Inclán, como podemos observar das súas declaracións, acontece un reflexo desta situación anterior, xa que procura esta dicotomía entre romanización e celtismo como un elemento de reafirmación identitaria de carácter máis universalista. Pero tamén porque, para Valle Inclán, home avezado en leituras académicas, o clasicismo greco-latino constitúe unha fonte carregada de autoridade histórica, en canto o celtismo, a pesar de se ter convertido nun dos eixos sobre os que se fundamenta parte do desenvolvemento da modernidade europea, carece de tradición, e non vou falar aquí da tese da invención do celtismo na casa de Ramón Villares, de sobra coñecido é o seu clásico estudio respecto á construción deste mito nacional polo que toca a Galiza. Pois ben, fronte ao celtismo, Valle Inclán contrapón un atlantismo que, lonxe de ser entendido como referente de analoxía, pensando en países como Irlanda ou Bretaña, os que, como digo, únicamente menciona a Irlanda nesas declaracións do ano 21, debe ser interpretado nesa chave latina dominante en Europa a partir da Primeira Guerra Mundial. E, para o caso particular da Península Ibérica, o escritor galego propón a Lusitania e a lingua portuguesa ou latín galaico, como xa teño explicado noutras ocasións, como referente de integración no que non é menor o elemento da capitalidade atlántica da cidade de Lisboa. O facto de esta postura iberista ser compartida no marco do campo cultural español por autores como Valera
ou Unamuno, todos eles deudores, por outra parte, do historiador portugués Oliveira Martins, non fai senón debilitar o posicionamento de Valle Inclán no campo literario galeguista, onde desde 1920 comezara a sufrir ataques pola súa falta de compromiso co proxecto identitario do incipiente nacionalismo galego. Estes ataques exténdense para alén da cuestión lingüística, así mesmo a evolución estética e artística do autor cara aos movementos de vanguarda europeos do momento, o cubismo e, máis concretamente, o expresionismo, discutidos por certos sectores do galeguismo de altura como alleos á identidade literaria galega focada desde unha perspectiva política de corte máis tradicionalista. O atlantismo, paradoxalmente, presente tamén na teoría estética identitaria de autores galegos como Risco ou Otero Pedrallo, adquire en Valle Inclán tintes diferenciais que o aproximan en maior medida á interpretación do fenómeno proposto por autores como Fernando Pessoa ou mesmo Walt Whitman. De facto, a importancia do Atlántico en Valle Inclán, a importancia das terras do Salnés, a importancia da Arousa e o estudo de a que se refire Valle Inclán cando menciona esas aguas das que emerxe a nova identidade en La lámpara maravillosa, é algo que ainda algo no que ainda temos que aprofundar. Como digo, entre os papéis do primeiro, de Fernando Pessoa, atópanse, curiosamente, uns rascuños datados en torno a 1913, en que o poeta portugués esboza un proxecto de tratado sobre o conceito de atlantismo. E confeso que cando tiven por primeira vez diante isto, pensei que Valle Inclán podía suscribilo prácticamente na súa totalidade se excluímos certas referencias a xermanofilia, neste caso de Pessoa, que, como ben sabemos, é totalmente contraria á idea proposta por Valle Inclán. Leo moi brevemente estes rascuños propostos por Pessoa para un tratado que nunca finalmente escribiu. Di: hexemonía ibérica, a concepción atlántica da vida, o imperialismo espiritual, xermanofilia de alma, anglofilia de corpo. Admiremos os construtivos, os criadores, aínda que sexa de cousas inferiores. Non os poñamos ao nivel dos meros arrastadores da vida pelo acaso dos acasos. Inutilidade e maleficio das nosas colonias. Sebastianismo, expansón atlántica, Iberia, Irlanda, e aquí quero que reparen, ultramar americano. Esta concepción presente xa por unha intuición nocturna no alto espírito atlántico de Walt Whitman. Atlantismo de raza. Foi pelo Atlántico que fomos a procura da gloria, a criazón da civilización maior. É pelo Atlántico, mas en alma e espiritualización, que debemos ir en demanda da civilización máxima. Absorción artística, misticismo, Roma, Londres, París, os inimigos. Descartemos que Valle Inclán estivese de acordo con isto. Anticatolicismo, anticristianismo, repaganización, paganismo trascendental, antidemocratismo, individualismo aristocrático. Tería as súas interpretacións no caso de Valle Inclán. Somos contra Roma, di Pessoa, porque Roma veio destruir no paganismo a visón lúcida da vida. Somos contra Inglaterra, porque Inglaterra veio destruir. Somos contra Franza, porque a Franza veu co seu democratismo e o seu liberalismo plebeu destruir os restos de paganismo que había entre nós, sensacionismo e interseccionismo. E reparen agora, permítanme a comparación, o cotexo inmediato, nesta outra declaración, neste caso de Ramón del Valle Inclán, en 1916, unha declaración na que non temos abondado o suficiente. Di Valle Inclán, apenas 3 anos despois destes rascuños de Pessoa:
Nuestra civilización recogió en Grecia toda la fuerza primitiva de la India. El Mediterráneo fue el mar civilizado de Roma, hasta que España, heredera de ese pasado grecolatino, fundó la civilización atlántica con el descubrimiento de América. La civilización atlántica tiene su punto de apogeo en el esplendor de Inglaterra, Nueva Jano, que domina con su mirada la magnificencia de dos mundos. Inglaterra perecerá como perecieron los imperios de Grecia y Roma y España, porque, una vez conseguido el fin para que vivieron, su materia muere y queda el perfume imperecedero e imborrable de su espíritu. Inglaterra perecerá, pero nunca a manos de Alemania, sino fatalmente a manos de los Estados Unidos de América, que están en la Ruta del Sol. Consciente, como digo, Valle-Inclán, dos retos aos que se enfronta a súa terra natal, o atlantismo constitúe para él un dos eixos nos que interpreta que se debe desenvolver o futuro xa non só de España, senón tamén da Galiza. Tanto polo que toca a súa inclusión identitaria na comunidade, tradición e historia da Lusitania, da Iberia, do transatlántico, como polo que atinxe tamén a cuestión máis puramente pragmática. Un aspecto no que poderán aprofundar durante a exposición. E dou únicamente un exemplo. En 1931, interrogado a propósito do Estatuto de Cataluña e preguntado pola súa opinión en canto ao, di o xornalista, problema da Galiza, Valle-Inclán responde que o dito problema es completamente opuesto al de Cataluña y, por consiguiente, debe ser resuelto con un estatuto distinto, no mediterráneo, sino atlántico. Cataluña tiene necesidad de un arancel que favorezca su industria y Galicia necesita la creación de un puerto franco en Vigo, moderno, y la supresión de todo arancel. Todo lo que Galicia produce, hombres, salazones, etc., lo manda al extranjero. Paradóxicamente, isto acontece ainda hoxe. Cataluña, no. De esto se deduce que Galicia, el problema de Galicia, es opuesto y contradictorio al de Cataluña. Como digo, esta é unha imaxe na que non vou abondar agora, mas que poderán, digamos, na que poderemos demorar durante o traxecto pola exposición. Retomo agora esa idea máis universalista do atlantismo, porque, sobre todo, esta concepción atlántica da vida que di Pessoa ou transatlántica que podería acrescentar Valle-Inclán, tamén lle permite ao escritor galego, por unha parte, explorar novas latitudes lingüísticas, coa incorporación ao seu imaginario verbal, lendario e mitolóxico da tradición indíxena latinoamericana. Neste sentido, a vinculación de Valle-Inclán cos grandes movementos literarios internacionais establécese, ademais, pola súa concepción estética e política da idea de lingua. Fronte ao castelán castizo, cultivado por algúns dos seus contemporáneos españois, o escritor galego dedicou grande parte da súa traxectoria ao desenvolvemento dun novo idioma, xa non só literario, que dese acollida ás dicotomías do mundo moderno, unha ferramenta para superar as fronteiras cronolóxicas, xeométricas e históricas e expresar a suma espiritual, mística e artística dos povos que forman parte do seu imaginario identitario. A este respecto, outro día tiven unha conversa moi interesante aquí mesmo no Consello da Cultura e reflexionando sobre todas estas cuestións, alguén me comentou, claro, é que Valle-Inclán non cabe nunha lingua. Valle-Inclán non cabe nunha única gramática, Valle-Inclán non cabe nun único diccionario. Así, para alén das complexas coordenadas histórico-culturais dos seus libros, os seus tradutores topan, como xa se ten referido, coa dificultade do seu perfeccionismo e virtuosismo lingüístico. Quer pola fala dialectal, arcaica e musical das súas primeiras obras, condicionada pola súa orixe galega,
quer por ese sermo hispanoamericano da súa novela máis moderna. Valle-Inclán nen sempre encontra o mellor acomodo noutra lingua, e creo que disto que nos vai falar con posterioridade o profesor Drew Dougherty. Todos estes son problemas engadidos tamén para a leitura, que fan que, lonxe de ser un escritor comercial, de masas, fose considerado como un autor para as élites. Ambas as ideas referidas, celtismo e atlantismo, fan parte da imaxe pública internacional de Valle-Inclán. Baste ver, neste sentido, as palabras con que son apresentados o escritor e a súa obra nos estudos introdutorios que encabezan a maior parte das súas traducións, o espazo que a Galiza ocupa como elemento definitorio da súa proposta literaria, diferencial con respecto a doutros escritores de eco internacional do momento, os que temos harto mencionado hoxe, non? Pobre Blasco Ibáñez, que temos crucificado. Ou, direi eu, pobre tamén Miguel de Unamuno, aínda que no seu caso teñamos sido máis benevolentes nos comentarios, tamén porque a súa traxectoria particular e moi especialmente no mercado literario italiano ou alemán é digna de estudo. Neste sentido, Valle-Inclán é reclamado ante eses novos públicos como un outsider do cánone literario español. Así o reflicte tan cedo como en 1914 quen foi probablemente, e así o deducimos da exposición feita por Margarita Santos esta mañá, quen foi probablemente o seu grande traductor e axente literario, Jacques Chaumier, quen en 1914, como digo, escribe: «Hai que llegar hasta la España atlántica, de novo, para encontrarse con los cantos cuya letra hace sentir más de lo que escribe, sugiere más de lo que pinta, suscita un ensueño que cada cual ha de seguir según la inclinación de su espíritu. Y esto nos explica, Valle-Inclán se complace en decir, la influencia de Verlaine, imperceptible casi en los escritores de las provincias mediterráneas, prodigiosa, por el contrario, en los de las tierras del norte, en que, l'imprécise o précise Jean, hay dos Españas, la del color y la del matiz. Valle-Inclán, que posee tantos colores y toques tan poderosos, tiene mejor que nadie el culto y el sentido del matiz». Como digo, celtismo, atlantismo, o terceiro elemento no que quero reparar hoxe. A terceira imaxe internacional de Valle-Inclán, que igualmente se comeza a xestar a partir da súa viaxe a Francia en 1916. A do escritor comprometido políticamente, defensor a ultranza de múltiples causas de carácter humanitario e social. E neste sentido é moi revelador o último libro publicado pola profesora Amparo de Juan, La voz pública de Valle-Inclán, no que se recolle unha considerable colectánea de manifestos e cartas públicas de moi diverso cariz asinadas polo autor ao longo da súa vida. Esta imaxe do Valle-Inclán máis comprometido é particularmente benvida, como dicía, na Franza, a partir de 1916, mas tamén na Italia e na Unión Soviética. A partir, especialmente dos anos 20, tamén o comentamos hoxe de mañá, sen esquecer os ecos que a través de figuras como a de Fedor Kelling, un dos seus exégetas, terá na imprensa político-literaria de carácter internacional tamén no ámbito anglosaxón. Neste sentido, e a modo de exemplo, resulta de interese rescatar declaracións como as de Julián Gorkin. Bueno, homenaxeemos tamén aquí os interpelados Unamuno e Blasco Ibáñez. Julián Gorkin, pseudónimo de Julián Gómez García, xornalista e político español, dirixente do Partido Comunista de preguerra, e un dos editores de Valle-Inclán, quen en 1932, precisamente nesa edición das Great Spanish Short Stories, onde aparece un texto traducido por Samuel Putnam, o que nos referíamos hoxe como un texto claramente de intención política, pois Julián Gorkin apresenta claramente a Valle-Inclán como un dos voceiros do proceso revolucionario en España.
Di Julián Gorkin nesa edición de 1932. The dictatorship of Primo de Rivera converted him into republicanism, and in his powerful novel Tirano Banderas, he goaded the populace to revolt. Simultaneously, in his cycle of novels entitled El Ruedo Ibérico, the Spanish Roundabout, he castigated and ridiculed the court and the courtiers of Isabel II, the perfect queen, grandmother of the future Alfonso XIII. The following sketch of her court in the last years of her reign, on the eve of the Revolution of 1868, by which Don Ramón del Valle-Inclán is represented in this anthology, bears witness alike to his reaction against monarchism and to the feudal background of the Revolution of 1931. Estas palabras de Gorkin son complementarias aínda doutra imaxe que ilustra de maneira sumamente gráfica esta reinterpretación do autor e a súa obra en clave política e revolucionaria. É o caso do seu texto Tirano Banderas na súa traducción ao ruso, cuxa cuberta incorpora un satírico deseño de carácter antifascista, reparemos, Tirano Banderas, carácter antifascista, e o deseño é do pintor expresionista alemán Georg Grosz, que, pese a ter intervido na Primeira Guerra Mundial a prol do bando alemán, era, por aquel entón, no ano 1932, afiliado do Partido Comunista Alemán. Por tanto, algo no que deberemos aprofundar. Esta creación de novos sentidos para a obra valleinclaniana é, sen dúbida, un dos elementos de maior interese para a nosa abordaxe do corpus de traducción e recepción crítica do escritor galego alén das nosas fronteiras, co fin de estudar eses outros, e cito, procesos de orientación das miradas, en palabras do sociólogo francés Frédéric Maguet, que nos permitan analizar como desde outras coordenadas socioculturais e históricas, menos mediatizadas que a nosa, aínda podemos aprender, e moito, de quen é Ramón del Valle-Inclán, celta, atlántico ou internacional. Neste sentido, estamos a falar da existencia dun proceso de canonización dos trazos que é lícito ou ilícito ver nun retrato. Cando miramos a Valle-Inclán desde a Galiza, vemos un determinado retrato de Valle-Inclán que temos construído. E para isto, o sociólogo Maguet, para que o podamos entender todos, simplifica o caso coa figura do Che Guevara. Non estou a comparar, non é o caso. Mas, de acordo coa análise que fai Maguet, o Che Guevara probablemente teña tido máis influencia e trascendencia como póster que como líder. Tal vez, no caso de Valle-Inclán, conveña reflexionar sobre esas imaxes construídas. Isto é, que a figura dunha grande personalidade histórica se constitúe en realidade a través da consolidación dunha comunidade interpretativa das visibilidades, ou dito de outra maneira, unha comunidade de miradas, xa que a imaxe é, por esencia, un relacionamento, o encontro entre un obxecto visual singular e os individuos que se sitúan nun momento determinado na posición de público ao que ese obxecto comunica algo. É dicir, estamos ante o resultado de múltiples procesos de socialización que informan as miradas. E isto resulta tan aplicable á iconografía dunha personaxe como á recepción dunha obra artística, tamén a literaria. Paréceme esta unha interesante reflexión que utilizar como punto de partida para evidenciar a mediatización a que están sometidas as nosas miradas con respecto á figura de Ramón del Valle-Inclán. E, por outra, deitar luz sobre a existencia doutras comunidades interpretativas do fenómeno valleinclaniano, que ofreceron e ofrecen outras posibles lecturas da súa figura e da súa obra, outros motivos para nos interesar por ela.
Neste caso, os derivados da tradución dos seus textos no contexto internacional en vida do autor. Estas outras interpretacións emerxen do recoñecemento da figura e obra de Valle-Inclán a través de expresións reiteradas de admiración, o que dá conta do carácter de orixinalidade do mesmo tamén no marco de contextos alternativos aos que, até o de agora, coñecemos e que teñen os seus ecos tanto nas denominacións e apelativos vertidos sobre o escritor como na reinterpretación da súa figura e obra en función dos códigos en vigor neses outros campos culturais. Isto é o que Natalie Heinitz, socióloga especializada no mundo da arte, denomina como visibilidade mediática, capital social adquirido polo autor que, no caso de Valle-Inclán, temos largamente explorado no ámbito hispánico, pero que só agora comenzamos a vislumbrar no marco internacional. E remato xa, non sen antes recuperar aquí unhas palabras de Miguel de Unamuno, quen en 1926 escreve un breve prefacio para a edición londinense dunha colectánea dos seus ensaios. Nesas páxinas cifra o mestre vasco o seu sentir sobre o proceso da traducción con estas palabras coas que entendo Valle-Inclán podería mesmo concordar. I know that when I have read my writings translated into another language, I have been aware of echoes and reverberations which lay sleeping in the depths of my spirit. I have glimpsed horizons which the firm and severe contours of my native tongue did not permit me to see. And I have sometimes thought of making a new work based upon a retranslation of the translation. Gracias. Ben, moitas grazas. Como poden comprobar, as miñas palabras iniciais non eran exageradas, son máis que la por humildade proteste. En calquera caso, está previsto que o diálogo sexa conxunto ao final do seminario, pero como temos aínda uns minutos, se alguén quixese facer unha pregunta puntual sobre a intervención de Rosario Mascato, podría facela agora, e se non, pois, continuamos coa sesión da tarde. Anotades para o debate final. Se hai algo que preguntar. Ben, entón, facemos descansiño 5 minutos. 5 minutos e recomenzamos coa sesión seguinte. Sí, e rematamos a tarde coa intervención de Drew Dougherty. Parecevos? Descansamos 5 minutiños.